Esta mañá presentábase a 15ª edición da concentración moteira Ría de Noia. A cita desenvolverase do venres ao domingo, con numerosas actividades nas que a moto será a protagonista. Non faltarán as tradicionais pinchadas, as rutas mototurísticas pola comarca ou as exhibicións, este ano con algunha que outra novidade. Este ano temos algunha historia que nunca tuvemos, como é un show acrobático dun piloto portugués archiconocido en toda Europa de coches, que fai bailar os coches, o sea, será digno de ver. Eu personalmente non o vin, pero polo que me falaron e algún vídeo que vin, realmente vale a pena pelo, aparte do stun que solemos ter sempre todos os anos. Durante eses días, a vila converterase en polo de atracción de moteiros chegados dende diversos puntos da xeografía galega, pero tamén moitos de fora. Pero, independientemente dos inscritos que temos todo o fin de semana, por Noia, se houbera un contador, pasan moitísimas persoas. Motos, non exagero unha sola, se digo que no largo do fin de semana pasan máis de 3.000 motos por Noia, porque xa só o sábado pola tarde aí na zona cero, que é en Hermanos Labarta, onde temos a base, eso todo está plagado de motos, hai máis de 1.000 motos aí estacionadas para ver os xogos que temos, toda a parafernalia que facemos na concentración. O sábado xa é impresionante, pero independientemente do sábado, tanto o viernes como o domingo, isto enchese de motos totalmente. Dende o Concello, que colabora tamén coa concentración, destacaron a importancia desta cita de cara á promoción turística da vila e a dinamización do comercio e hostalería local. Somos conscientes do traballo que supón encher 3 días prácticamente de actividades relacionadas coa moto, de dinamizar a oferta que temos no Concello de Noia no verán, e estamos encantados dese traballo e da participación, porque é unha das datas marcadas no calendario de todos os moteros de Galicia e de fora de Galicia. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración das diferentes empresas e casas comerciais que xunto co Concello fan posible que a cita poida celebrarse un ano máis.